O Club Deportivo Boiro impónse ao Sigueiro nun novo amigable de pretemporada. Os boirenses continúan así acumulando bons resultados na súa preparación cara a terceira Real Federación. O Club Deportivo Boiro continúa intratable na preparación da terceira Real Federación. Os de Barraña impuxeronse por 2 a 0 ao Sigueiro con goles de Dani Pedrosa e Iago García. Os dous equipos coñecense ben, foron rivais o ano pasado na loita polo ascenso. Ambos amosaron bon nivel neste encontro de preparación, pero foi finalmente o Boiro que levou o partido. Continúa así o cede Boiro coa boa serie de resultados que ben seguro axudarán o equipo nunha temporada que semella complicada pola alza competitividade da Liga.